Há unha ave que ves todos os días e a cual nunca das un segundo ollar. Está na Praza do Rocío, aos pés da Torre de Belén, no parapeito da túa xanela, a porta do café onde tomas o bica de mañá. Chamámoslle praga, ratazana con asas, sullidade da cidade, e pasamos ao lado sen pensar sequer medio segundo nela. Mas é iso que quase ninguén sabe. Este animal é unha das rarísimas especies do planeta que se recoñece a sí propia ao espello, un teste que a esmagadora maioría dos mamíferos reproba, incluindo o can que dorme no teu sofá. Como é que isto é posíbel? Por que é que ollamos para un cérebro do tamaño de unha ervilla e decidimos, sen hesitar, que non há nada lá dentro? E o que acontece na verdade dentro da cabeza do pombo cando ele fica quieto a observarte na praza? Hoxe vamos desmontar isto do principio ao fin, e fica até ao final, porque o máis inesperado ven xa perto do fin. Cando li pela primeira vez o estudo que te vou contar, tive de oler outra vez, devagar, porque non me entraba na cabeza. Estamos habituados a organizar os animais nunha especie de escada mental. No topo pomos a nós propios. Un degrao abaixo, os chimpancés, os golfiños, os elefantes. E lá embaixo, esquecido, o pombo, a ave que sulla as estatuas. Acontece que esa escada está mal deseñada. Na Universidade Keio, en Tokio, unha equipa liderada pelo profesor Shigeru Watanabe fez unha coisa aparentemente simples. Mostraron a pombos imaxes de sí propios, reflexos ao vivo e gravações en vídeo dos seus propios movimentos. E os pombos souberan distinguir o que era eu do que era outro pombo. O detalle que me obrigou a parar vello a seguir. As aves recoñecían a gravación dos seus propios gestos como sendo elas mesmas, mesmo cando o vídeo era atrasado 5 a 7 segundos. 5 a 7 segundos. O tempo que demoras a contar até 7 devagar, en voz alta, ollando para o teto. Para perceberes por que isto é enorme, tens de saber con quen se compara. Unha crianza humana de 3 anos, colocada diante do mesmo tipo de teste con atraso, costuma perderse logo por volta dos 2 segundos. Pasa dese limite e xa non percebe que aquilo no ecrá é ela. O pombo aguenta máis do dobro do tempo. Non estou a dizer que un pombo é máis consciente do que un menino de 3 anos. Os cientistas son moito cuidadosos con as palabras e chámanlle comportamento compatíbel con o autorrecoñecimento, non consciencia no sentido humano pleno. Mas o facto non é este. Unha capacidade que reproban os cães, os gatos e a maior parte dos macacos existe nunha ave que pesa o mesmo que unha laranxa. E tú pasas por ela na rúa sen lle dar importancia. Já algunha vez reparaste, mesmo de verdade, nun pombo? Escréveme nos comentarios. Teño curiosidade en saber cuántos de vos ya pararon a ollar para un. Antes de irmos aos números e as experiencias, vale a pena ollar para dentro do niño, porque é aquí outro malentendido que carregamos en pensar. Repara nunha coisa que nunca reparaste. Nunca viste un pombo bebé. Pasas a vida a ver pombos adultos na praza, e nen un único fillote pequeno, fofo, desaxeitado. Daí naseu aquela piada de que os pombos non nasen, aparecen ya feitos. A verdade é máis terna do que a piada. O pombo é unha ave monogámica, e o casal costuma manterse unido durante toda a vida. O maxo e a femia revésanse a xocar os ovos, un de día, outro de noite, e ambos alimentan as crías. Non há aquí unha mãe sociña a facer tudo. Há dois pais a dividir o turno como que individe un horario de traballo. E há un pormenor que quase ninguén coñece. Nos primeiros días, os pais alimentan os fillotes con unha substancia producida no propio papo, unha especie de leite espeso e nutritivo a que os biólogos chaman mesmo leite de papo. Non é unha metáfora bonita, é un segredo fisiolóxico real, e son pouquísimas as aves capaces de o producir. Os pombos, os flamingos e algúns pingüins. O máis raro é que, ao contrario dos mamíferos, aquí tanto o pai como a mãe producen ese leite. As crías fican escondidas en recantos, tellados, buracos de fachada, e os pais alimentan alí durante máis tempo do que a maioría das outras aves da cidade. Cando finalmente saen para o mundo, xa teñen quase o tamaño de un adulto. É por iso que nunca os ves pequenos. Non é maxía, é unha infancia pasada lonxe dos nosos ollos, con dois pais a facer turnos. Repara tamén onde eles escollen viver. O pombo das roxas, o antepasado selvaxen de todos os pombos da cidade, faz un niño en falesias, en socalcos de pedra por cima do mar.
Ora, o que é un predio senón unha falesia inventada por nós? As varandas, os parapeitos, os recantos por baixo das pontes. Para o pombo, isto é a mesma paisaxen de rocha onde a súa especie sempre viveu, só que agora feita de betán. Nos julgamos que o pombo invadiu as nosas cidades. Do ponto de vista dele, fomos nós que enxemos o mundo de falesias e o convidamos a ficar. Aquela ave na cornixa do teu predio está exactamente onde a natureza dela manda que estexa. Agora que sabes que há un casal fiel e un leite escondido por trás daquela ave banal, entramos na parte que muda tudo, porque a intelixencia do pombo non se fica pelo espello. Vou darte 4 factos seguidos, e cada un deles foi arrancado a especies que xulgábamos moito máis expertas. Comezo pelo que máis me custou aceitar. Os pombos conseguen ler. Non como tú lees, con significado e emoción, mas procesando a forma escrita das palabras. Na Universidade de Otago, na Nova Zelandia, Damian Scarf e a súa equipa publicaron en 2016 na revista da Academia Nacional de Ciencias un traballo sobre procesamento ortográfico en pombos. 4 aves aprenderon a distinguir entre 26 e 58 palabras verdadeiras de máis de 8.000 combinacións de letras sen sentido. Aprender palabras de cor xa sería notável, mas o resultado que interesa é outro. Cuando os investigadores mostraron aos pombos palabras novas que as aves nunca tiñan visto, os pombos identificáronas como palabras verdadeiras con un acerto moito acima do acaso. Foron sensíveis á frecuencia con que certos pares de letras aparecen xuntos, e até a troca de letras dentro da palabra, os mesmos sinais que os cientistas tiñan descrito antes apenas en babuínos. Imagina distinguir un puñado de moedas verdadeiras de un saco inteiro de imitacións sen nunca teres visto aquelas moedas en particular. É ese tipo de generalización. Non é leitura no sentido humano, e os autores repétenno con cuidado. É o de grau anterior á leitura, e está a acontecer no cérebro de uma ave que julgavas incapaz de pensar. O segundo facto é sobre números. A mesma linha de investigação, publicada na revista Science em 2011, mostrou que os pombos compreendem uma regra numérica abstrata. Não estamos a falar de decorar imagens. Os pombos ordenaram conjuntos por quantidade de objetos, do menor para o maior, e fizeram-no com um desempenho comparável ao dos macacos rezos. A noção de mais e menos, como regra geral, e não presa a figuras concretas, era território que reservávamos aos primatas. O terceiro facto tem uma pitada de humor. Ainda na Universidade de Keio, os investigadores treinaram pombos para distinguir quadros de Monet de quadros de Picasso. E depois as aves acertaram em telas novas, que nunca lhes tinham sido mostradas, e generalizaram para estilos inteiros. O impressionismo de um lado, o cubismo do outro. Há xente que demora anos a apañar esa diferenza nun museo. O pombo apañoa no laboratorio. O cuarto facto é o que máis me avala, porque toca a vida humana directamente. En 2015, Richard Levenson y Edward Wasserman treinaron pombos para distinguir tecido mamario saudável de tecido con cancro en imaxes médicas. Un grupo de pombos, votando por maioría como se fose un painel de médicos, chegou a unha exatidão de cerca de 99% en imaxes novas. 99% é quase sen erros, un engano en cada 100 casos. A ave que enxovalla as estatuas leo mamografías quase tan ben como unha equipa clínica. Guarda estes 4 factos, porque vamos precisar deles no fin, cando voltarmos a ollar para a praza. Repara no que estes 4 casos teñen en común. Ler palabras, ordenar cuantidades, separar estilos de pintura, ler mamografías. Nada disto está no manual de sobrevivencia de un pombo. Neñuma destas coisas o axuda a encontrar un grão caído no xaón de unha praza. Son capacidades que o cérebro do pombo tenga máis, guardadas moito para lá do estritamente necesario. E é iso que arrepía. Non estamos a ver unha ave a facer truques de circo por un bocado de comida. Estamos a ver unha mente con folga, capaz de moito máis do que a vida na cidade alguma vez lle pede. Há unha outra coisa que estas aves facen e que debía mudar a forma como ollas para o pombo á túa porta. Elas guardan a túa cara. En experiencias feitas en ambiente urbano, 2 investigadores con estatura, constituición e ton de pele semellantes trataran os pombos de maneiras diferentes. Un alimentaba, o outro afugentaba. Os pombos aprenderon a distinguilos pelo rosto.
e durante moito tempo evitaron o que os perseguía, mesmo quando as dúas persoas trocaron de roupa. As aves non se deixaron enganar pelo casaco, agarráronse aos trazos do rosto. Quer isto dizer unha coisa simples e un pouco perturbadora. Aquele pombo por quen pasaste esta mañá sen ollar pode saber exactamente quen tú és. Pode lembrarse de ti durante anos. Há un nome e un laboratorio que explican por que sabemos tanto sobre a mente desta ave. Durante boa parte do século pasado, o pombo foi o animal máis estudado na psicoloxía do comportamento. O investigador Burrus Skinner construiu grande parte da súa teoría da aprendizaxen a observar pombos a bicar botóns en troca de ground. Foi a ollar para pombos que se mapeou como un animal aprende, asocia, espera e decide. Ou sexa, unha fatía enorme daquilo que hoxe sabemos sobre a aprendizaxen e que aplicamos até en persoas, foi descoberto a estudar a ave que agora enxotamos da esplanada con un xesto de man. E aquí está o pormenor que desmonta de vez o insulto cabeza de páxaro. O cérebro do pombo non ten a camada exterior enrugada que asociamos á intelixencia nos mamíferos, aquilo a que se chama neocórtex. Durante décadas, isto foi lido como proba de estupidez. Sen neocórtex, sen pensamento. Estábamos enganados. As aves seguiron un camiño evolutivo diferente para chegar ao mesmo destino. Ten unha rexión que funciona de maneira parecida ao córtex prefrontal humano, a parte que planeia e decide, e empacotan os neuronios con unha densidade altísima, moito máis apertados do que os nosos. Nun volume do tamaño de unha ervilla, cabe un número de células nervosas que envergoñaría moitos mamíferos ben maiores. Non é un cerebro pequeno e vacío, é un cerebro pequeno e comprimido, construído por outra rota para resolver os mesmos problemas que o noso. Queres unha medida diso? A memoria visual do pombo foi posta a proba con imaxens, unha tras da outra. As aves guardaron e voltaron a recoñecer máis de 1800 imaxens diferentes. 1800. É como entrares nun estadio sello e recoñeceres, un a un, todos os rostos das bancadas. Junta agora tudo o que ya vimos. Recoñécese ao espello. Distingue palabras de non palabras. Ordena cuantidades. Separa Monet de Picasso. Lee mamografías. Guarda a túa cara e 1800 imaxens na cabeza. E faz tudo isto con un cerebro do tamaño da ponta do teu polegar. A pregunta xa non pode ser, será que o pombo é intelixente? A pregunta pasa a ser outra, moito máis incómoda. Por que é que decidimos, con tanta certeza, que ele non era? Recuemos agora no tempo, porque a historia entre nós e esta ave é moito máis antiga e moito máis próxima do que imaxinas. O pombo foi domesticado a 5 a 10 mil anos, nalguma parte do Mediterráneo e do Próximo Oriente, e aparece xa en táboas de escrita da Mesopotamia e en hieróglifos egipcios. Foi mensaxeiro, foi alimento, foi fonte de adubo precioso. En moitos países construíonse pombais só pelo estrume. Foi símbolo sagrado en quasi todas as culturas. A pomba con o ramo de oliveira é unha das imaxens máis antigas de boa noticia que a humanidade inventou. Moito antes do telégrafo, foron pombos que levaron a través de centenas de kilómetros as noticias de vitorias e de derrotas. Durante milenios, a maneira máis rápida de unha mensaxe en atravesar unha rexión foi, moitas veces, unha ave presa a un fío. E há un nome que tal vez non asocies ao pombo, mas debías. Charles Darwin criaba pombos. Ao escrever sobre a orixe das especies, apoiouse justamente na criación de pombos como modelo visível de seleção. Todas as centenas de razas de pombo doméstico, hoxe recoñécense máis de 350, descenden de unha única ave selvaxen, o pombo das rosas. De un só original, a man do homen esculpiu máis formas do que en quase cualquier outra ave. Mas o pombo non foi apenas símbolo e modelo de ciencia. Durante séculos, e sobre todo nas dúas grandes guerras do século pasado, foi correio. Cando a radio era escutada e cortada, cando un sinal transmitido podía ser localizado e tracer a morte, restaba unha criatura que voaba en silencio, sen sinal neñún para intercetar, e que sabía sempre para onde ir. Aquí fica unha pergunta a que só vou responder perto do fin, e quero que penses nela. Qual é o gesto que o pombo executa con máis precisão do que cualquer aparello xa construído pelo homen? Escreve o teu palpite nos comentarios. Vais ter a resposta no final, e ela lígase directamente á historia que te vou contar agora. Outubro de 1918, Floresta do Argonne, no nordeste de França.
Cerca de 500 soldados americanos ficaron cercados nun vale, atrás das liñas inimigas, sen comida e sen forma de comunicar. Ficaron coñecidos como o Batallón Perdido. E entón aconteceu o pior. A propia artillaría americana, sen saber onde eles estaban, comezou a disparar sobre eles. O comandante, o maior Whittlesey, escrevía as coordenadas en pequenos papéis e enviaba os presos a pombos correio. Os primeiros foron abatidos no ar. Restaba unha ave, un pombo chamado Xerami. Soltáranno debaixo de fogo cerrado. O pombo foi atinxido en pleno voo. Unha bala atravesoulle o peito, deixou cego de un ollo, e a pata ficou pendurada por pouco máis do que un tendón. Nesa pata, presa por un fío, ía a cápsula con as coordenadas exactas do batallón. Xerami non caiu. Voou cerca de 40 kilómetros en pouco máis de 25 minutos, a distancia de unha ponta a outra de unha grande cidade, atravesada máis depresa do que a faz un convoio urbano, sob unha suba de balas, e entregou a mensaxen. A artillaría foi corrixida. Do batallón cercado, saíron vivos cerca de 194 homens. Os médicos militares trataron a ave, tentaron salvala, esculpíronlle unha pequena pata de madeira. A França condecorou con a Cruz de Guerra. Os soldados que sobreviveron trataron sempre aquele pombo como o que ele foi para eles. Quen os tirou dela? Hoxe o corpo empallado de Xerami está guardado no Instituto Smithsonian e a súa historia é recontada a máis de 100 anos. Un animal do tamaño de unha laranxa fez, debaixo de fogo, aquilo que a tecnoloxía de comunicacións da época non conseguiu facer. E Xerami non foi un acaso solitario. Nas dúas grandes guerras do século pasado, decenas de millares de pombos serviran como mensaxeiros. Voaban por cima dos campos de batalla, atravesaban o fogo e entregaban ordens onde máis nenhuma forma de comunicación chegaba. Foron tantos os casos de aves que salvaron vidas humanas que no Reino Unido se criou unha medalla propia para animais en servizo, a medalla Dickin, a que moitos chaman a Cruz de Vitoria dos Animais. E entre todos os animais algunha vez condecorados con ela, os pombos son o grupo máis numeroso. Non os cães, non os cabalos, os pombos. Un deles chamábase J. Joe. En 1943, nunha aldea de Italia, tropas aliadas estaban prestes a ser bombardeadas pela súa propia forza aérea, que non sabía que a poboación xa tiña sido tomada. Este pombo voou con a mensaxen que trabou o ataque a xusta, e estímase que teña evitado a morte de máis de 1000 persoas naquela tarde. 3 anos máis tarde, en 1946, foi condecorado en Londres. Pensa no que isto significa. En cuanto a nosa especie inventaba radios, códigos secretos e avións, quen chegou a tempo, calado, sen sinal para interceptar, sabendo sempre para onde voltar, foi a ave a que hoxe chamamos praga. Os biólogos descreven esta capacidade de orientación con prudencia, sen enfeites, como aquilo que ela é, unha precisión que a nosa enxeñaría aínda hoxe invexa. Aqueles homens no Vale do Argón tiñan outra forma de a descrever. Deran un nome a aquela ave e trataranna, até ao fin, como que lles tiña salvado a vida. Depois de unha historia destas, precisas de respirar. E o pombo ten exactamente o material certo para ese fólego, porque a proeza de Xerami non foi sorte, foi a expresión extrema de unha coisa que cualquier pombo correio faz. Larga un destes nunha terra a centenas de kilómetros de casa, un sitio onde a ave nunca esteve, e ela volta. Non vagueia a procura, non pede indicacións, aponta o rumo e regresa. Os pombos de competición percorren en probas máis de 1000 kilómetros. É como atravesar Portugal de norte a sul quase 2 veces seguidas nun só voo. E fácenno depresa. En velocidade de cruceiro rondan os 80 km por hora e con vento a favor van ben alén diso, máis depresa do que os carros poden circular na maioría das rúas de unha cidade. Para sentir esa distancia de outra maneira, 1000 kilómetros de asa equivalen a máis de 20 maratonas encaixadas umas nas outras, corridas en unha única paraxen por un atleta que pesa menos do que un pacote de manteiga. E há rexistros de pombos que voltaron de distancias aínda maiores, aparecendo á porta do Pombal semanas depois, esfomeados e gastos, mas certos lo camiño. E sabemos que a búsola solar é mesmo real, grazas a unha experiencia enseñosa. Os investigadores alteraron de propósito o reloxio interno das aves, manténdoas sob luz a horas trocadas durante algúns días, de modo a que o mediodía delas deixase de coincidir con o mediodía verdadeiro. Depois soltáronas.
e os pombos partiron nunha dirección errada, desviada exactamente pelo ángulo que sería de esperar se estivesen a usar o sol como reloxio e como búsola ao mesmo tempo. Foi asín, enganando a ave, que percebemos que ela lé a posición do sol e a vai corrixindo ao longo do día. Durante máis de un século, criáronse por toda a Europa clubes inteiros dedicados ás corridas de pombos, con familias a pasar de xeración en xeración a arte de criar a ave capaz de voltar máis depresa. O pombo non é apenas un sobrevivente urbano. Cuando treinado, é un atleta de resistencia de nivel mundial dentro de un corpo que cabe na palma da túa man. E o sol é apenas uma das camadas. Cuando os investigadores bloquearon de forma temporaria o olfato de pombos e os libertaron lonxe de casa, moitas aves perdéronse ou demoraron moitísimo máis a regresar. Sinal de que o mapa de xeiros non é un detalle curioso, é parte central do sistema. Un pombo a voltar para casa está, ao mesmo tempo, a ler o sol, a xeirar o vento, a recoñecer a paisaxe en lá embaixo e a sentir o magnetismo do planeta. Nos precisaríamos de varios instrumentos, de baterías e de un curso para facer aquilo que ele faz por instinto, a bater as asas sen pensar. Como é que unha ave sabe onde fica a casa a partir de un sitio que nunca viu? A resposta curta é que ela usa tudo o que ten ao mesmo tempo. Ten unha búsola solar, que lé a posición do sol ao longo do día e corrixe a rota. Teño un mapa de cheiros, que asocia certos odores transportados pelo vento a certas direccións. Guarda marcos de paisaxen, ríos, estradas, liñas de costa. E por baixo de tudo isto, teño o sentido máis extraño de todos. Percebe o campo magnético da Terra. Junta estas camadas, sobrepoinas como quen sobrepoin follas de vidro, e obténs un sistema de navegación que funciona de noite, con neboeiro, sobre o mar, sen un único aparello. Guarda ben este sentido magnético, porque é a ele que voltamos no fin, e é ele que esconde o maior misterio de toda esta historia. Antes diso vale a pena arrumar contas con o insulto que colamos a esta ave. Chamámoslle ratazana con asas, dicemos que espalla doenzas, tratámola como un foco de suxidade que anda a pé. Ora, o risco real de un pombo de rúa te transmitir unha doenza é na práctica moito baixo. A fama é moitísimo maior do que o perigo. E há aquí unha ironía que vale ouro. Sabes cual é o animal máis rápido do planeta? O falcán peregrino, que en voo picado ultrapasa os 300 km/h, máis veloz que un carro de corrida a fundo. Ese animal, que quase tiñamos perdido, voltou a facer niño no cimo dos nosos predios e das nosas torres. Voltou por unha razón simples. Encontrou nas cidades unha mesa sempre posta. E o prato principal desa mesa é o pombo. A ave que desprezamos alimentaose o regreso do cazador máis veloz que existe. Sen o pombo inútil, o falcán non tería voltado ás cidades. Se aínda achas que estamos a exaxerar a inteligencia desta ave, houve o que os militares tentaron facer con ela. Durante a Segunda Guerra Mundial, o mesmo investigador que estudou a aprendizaxe dos pombos, Burrus Skinner, propós un plano que parece saído de un soño extraño: treinar pombos para guiar míseis. A idea era pôr as aves dentro do enseño, diante de un pequeno ecrán con a imaxen do albo, e ensinalas a bicar ese albo para corrixir a rota. Soa absurdo, e no entanto funcionou nos ensaios. Os pombos mantiñan o albo debaixo do bico con unha precisión que impresionou os enxeñeiros. O proxecto nunca chegou a ir para a guerra, mas deixou unha lición que ninguén procuraba. Unha ave de praza podía ser un sistema de pontaría fiável. Non por ser unha máquina, mas por ver, aprender e decidir depresa demais para o noso gosto. Vale a pena lembrar até que ponto dependemos desta ave antes de a desprezarmos. Durante séculos, ergueronse en moitas terras torres inteiras só para alosar pombos, os pombais, e non era apenas pela carne. Era pelo estrume, riquísimo, usado como adubo e, en certas épocas, como materia prima para fabricar pólvora. Ter pombos era ter un recurso valioso. Nalgúmas rexións, o direito de manter un pombal era un privilexio defendido con uñas e dentes. A mesma ave que hoxe enxotamos das varandas ya valeu suficiente para se protexer por lei. E non esquezas o outro extremo da nosa relación con ela. A mesma criatura que serviu de sistema de pontaría e de corrello de guerra é a milenios o noso maior símbolo de paz. A pomba branca que se solta en cerimonias, a pomba con o ramo de oliveira, o emblema da reconciliación entre povos, é esta especie. Guerra e paz no mesmo par de asas.
Poucos animais carregan un contraste tan fundo na maneira como os imaginamos, e mesmo así conseguimos reducir tudo iso a praga. E ao simples peso do número. Pensa en cuántos pombos existen. Nas cidades do mundo inteiro contanse as centenas de millóns. En moitas prazas, há máis pombos do que persoas dispostas a reparar neles. Esta ave conquistou todos os continentes menos a Antártida, aguentou tudo o que lle atiramos e transformou o Betão na súa falesia. Chamámoslle fracaso da natureza, cando na verdade temos diante dos ollos unha das maiores historias de suceso do mundo animal. Unha especie que descubriu, moito antes de nós, como prosperar exactamente onde os humanos viven. Repara na volta que demos. A mesma criatura foi correio de guerra, modelo de Darwin, profesora dos nosos manuais de aprendizaxen e agora sustento de un falcán lendario. E continuamos a ollar para ela como se fose ruído de fundo. Iso dis moito máis sobre a nosa atención do que sobre o valor da ave. E, no entanto, esta historia ten un lado que non é bonito, e sería deshonesto pasar por cima dele. A vida de un pombo de cidade é dura e curta. Na rúa, moitos non pasan dos 3 a 5 anos, cando en seguranza poderían viver até os 15 e máis alén. Enxemos os parapeitos de bicos de metal e de redes para os afastar. Montamos campañas para reducir bandos e en moitos sitios recórrese a venenos. Há unha ferida silenciosa que quase ninguén ve. Fíos de liña, cabelos e restos de plástico enrólanse nas patas dos pombos da cidade, apertan, cortan a circulación e a ave acaba por perder os dedos. Olla para as patas dos pombos da túa praza da próxima vez. Vais ver máis mutilações do que algunha vez imaginaste, e quase todas son obra, indirecta, do lixo que deixamos cair. Multiplica isto por millóns de aves en millares de cidades, e percebes a dimensão do problema. A cada xeración, unha fatía enorme dos fillotes non chega sequera ao primeiro ano. E a maioría destas mortes non ven de predadores nen de doenza, ven de nós, dos nosos venenos, das nosas redes, do noso lixo e da nosa distración. A ave que tratamos como praga é tamén unha das que máis paga pela forma como deseñamos as cidades. Mas a ameaza máis extraña é outra, e é quase invisível, porque acontece dentro dos xenes. Como especie, o pombo está clasificado como pouco preocupante pela Unión Internacional para a Conservación da Natureza. Parece o retrato da saúde. Só que esa etiqueta esconde un paradoxo. O pombo das roxas verdadeiramente selvaxen, o antepasado puro que vivía nas falesias moito antes das cidades, está a desaparecer. Non por ser casado, mas por se disolver. Un estudo de 2023 publicado nunha revista de Bioloxía Molecular e Evolución reconstruiu a historia da especie a partir de xenomas completos e mostrou até que ponto a domesticación e o regreso dos pombos ao estado selvaxen misturaron tudo. As aves das cidades cruzanse con as populações selvaxens até estas prácticamente deixaren de existir na forma orixinal. É un desaparecimento sen drama, sen tiro, sen manxete. O orixinal selvaxen a diluirse nos seus propios descendentes urbanos. Há unha ironía amarga en todo isto. Gastamos séculos a moldar esta ave a nosa vontade, a criar centenas de razas, a levala connosco para todos os cantos do mundo, e ao facelo, apagamos quase por completo a versión orixinal que a natureza tiña deseñado. O pombo das rosas puro tornouse unha raridade que poucos conseguen sequer identificar con certeza no medio de un bando. Salvamos a especie de unha maneira e perdémola de outra, ao mesmo tempo, sen nunca termos parado para reparar en neñuma das dúas coisas. Se leste até aquí, escréveme nos comentarios o que máis te sorprendeu. Leio todos, un a un. Chegamos agora á parte que os cientistas aínda non conseguen fexar, e é aquí que a modestia da ciencia fica bonita. Sabemos que o pombo se orienta pelo campo magnético da Terra. O que ninguén consegue explicar por inteiro é como. Pasaron décadas de experiencias e continuamos con varias hipóteses encima da mesa, cada unha sustentada por dados reais, neñuma capaz de explicar tudo sociña. Unha liña aponta para proteínas sensíveis á luz dentro do ollo da ave que reagirían de forma diferente conforme a orientación do campo magnético. O pombo, quase literalmente, vería o magnetismo. Outra aponta para minúsculos cristais de un mineral de ferro alosados no bico que funcionarían como agullas de búsola. Unha terceira coloca o sensor no ouvido interno. E en 2025, un traballo na revista Science trouxe unha pista inesperada.
Certas células de defesa do corpo, sensíveis ao aliñamento con o campo da Terra, poderían transmitir esa información ao cérebro, ajudando a ave a orientarse justamente cando o céu está encoberto e o sol non serve de guía. Houve até un episodio revelador dentro da propia ciencia. Durante anos, acreditouse que a resposta estaba en certas células do bico, ricas en ferro, apontadas como o sensor magnético definitivo. Máis tarde, un estudo cuidadoso mostrou que moitas desas células nen sequer eran nervosas. Eran outra vez células de defesa do sistema inmunitario. A pista que parecía sólida ruiu e a busca teve de recomezar do principio. É así que a ciencia honesta traballa, desfaz as súas propias certezas cando os dados así mandan. E há aínda un problema máis fundo por resolver. Unha bússola diste para que lado fica o norte, mas non te dis onde estás. Para voltar a casa a partir de un sitio descoñecido, o pombo precisa de algo máis parecido con un mapa do que con unha bússola. E como é que unha ave constroi, dentro da cabeza, un mapa de un lugar onde nunca esteve, continúa a ser unha das preguntas máis fascinantes e máis en aberto de toda a bioloxía. E repara na extrañeza de todo isto. O animal que arrumamos no fundo da nosa escala mental carrega no cráneo un instrumento que os nosos mellores laboratorios aínda examinan con espanto década após década. Non há premio, non há trofeo, non há aplauso. A ave apenas o faz, todos os días, millóns de veces, por cima das nosas cabezas distraídas, e nunca nos pediu que reparásemos. Aquí confésote unha coisa. É este buraco no noso coñecimento que me prende a esta historia, máis do que cualquier recorde. Unha ave que vemos aos millóns, que temos nas maus a milenios, que criamos, estudamos e condecoramos, e aínda non sabemos ao certo como é que ela encontra o camiño de casa. O animal máis banal das nosas prazas carrega, dentro de un cráneo do tamaño de unha nós, un mecanismo que a nosa mellor tecnoloxía aínda non descifrou por completo. Non é o pombo que é simples, é a nosa atención que ten sido preguiçosa. Volta comigo por un momento ao principio. Aquela praça onde começamos com a ave aos teus pés, a que nunca deste um segundo olhar. Chamaste-lhe praga, ratazana com asas, sujidade da cidade. Agora sabes que essa mesma criatura se reconhece ao espelho durante mais tempo do que uma criança de 3 anos. Distingue palavras verdadeiras de letras sem sentido, ordena números, separa Monet de Picasso, lê mamografias. Guarda a tua cara na memória durante anos e encontra o caminho de casa a centenas de quilómetros, através de um sentido que nós ainda não entendemos. Talvez, neste preciso momento, esteja um deles a debicar uma migalha entre os teus pés. Talvez incline a cabeça de lado e te fite com aquele olho redondo e cor de laranja. No início deste vídeo, esse olhar não te dizia rigorosamente nada. Agora sabes que por trás dele há uma memória capaz de te guardar durante anos. Un cérebro que se recoñece a sí mesmo e un sentido de orientación que envergoña os nosos aparellos. O pombo non mudou nada desde o inicio deste vídeo. Continúa exactamente o mesmo, aos teus pés. Quen ten de mudar é quen está a ollar. E talvez sexa esa a lição que fica, e ela non é sobre pombos. É sobre a facilidade con que decidimos, de fora, que unha vida non vale a pena ser ollada. Rotulamos esta ave de estúpida sen nunca lle facermos unha única pregunta seria. Cuando finalmente preguntamos, con espellos, con palabras, con cuadros, con imaxes médicas, a resposta que veio de volta foi humillante para nós, non para ela. A intelixencia esteve sempre ali, á vista de todos, e encima das estatuas que ela suxa. Só faltaba alguén disposto a reparar. E a pergunta incómoda que sobra é esta. En cuantas outras coisas, en cuantas outras criaturas, estaremos a facer exactamente o mesmo xuízo apresado, agora mesmo, sen siquer dar por iso? Talvez a verdadeira medida da intelixencia non estexa apenas na criatura que observamos, mas na nosa disposición para ollar sen preconceito. O pombo esteve sempre á altura da pergunta. Fomos nós que demoramos milenios a facela. E en cuanto discutíamos, do alto das nosas teorías, o que era e o que non era unha mente, aquela ave cincenta continuaba en silencio a recoñecerse ao espello, a guardar rostos e a encontrar o camiño de casa sen precisar da nosa aprobación para o facer. A dignidade dela nunca dependeu de nós a recoñecermos. Só a nosa vergoña é que depende. Por iso o pedido que te deixo é pequeno e non custa nada. Da próxima vez que pasares por unha praza, abranda por 3 segundos e olla mesmo para o pombo máis próximo.
repara nos ollos, na cabeza que se move a cada paso, nas patas. Non precisas de o amar, nen de lle dar de comer, nen de mudar nada na túa vida. Basta que pares, por un instante, de o tratar como se lá dentro non houbese ninguén. E se este vídeo te fez ollar de outra maneira para unha coisa que xulgabas coñecer, deixa o teu like, subscribe o canal e escreve un comentario. Para min é iso que manteña este traballo de pé, e agradezo a cada un que o faz. Se quiseres aínda apoiar o canal de forma máis direta, tens os dados na descrición. Obrigado a todos os que o facen. Fícanos a pregunta que plantei lá atrás e prometí responder. Qual é o xesto que o pombo executa con máis precisão do que cualquier aparello construído pelo homen? É este, regresar a casa. Encontrar o rumo exacto de volta ao niño a partir de un sitio onde nunca esteve, guiado pelo campo magnético do planeta, sen mapa, sen ecran, sen unha única peza de tecnoloxía. Foi ese xesto que salvou 194 homens no Vale do Argón. E é ese xesto que continúa, agora mesmo, dentro de cada ave cincenta que xamas praga, na praza mesmo, por baixo da túa xanela.